Decimos en gallego, en castellano y en castrafo, ¿vale? Por favor, comience. Muchos coruxas, sapos e bruxas, demos trasgos e diaños, espíritus das nevadas veigas, corvos, píntigas e meigas, pintitos das menciñeiras, podres cañotas furadas, hogar dos vermes alimañes, mal de ollo, cheiro... Negro me gaño, cheiro de mortos, tronos e rayos, o veo do can, pregón da morte, rufiño de sátiro e pez de coello, pecadora lingua de mala muller casada con home bello, averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, peitos indecentes, muxido da mar embravecida, amiga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan a xaneira, que della porca de cabra mal parida, con este fol levantaré as chamas deste lume, que asemello do inferno, e puxirán as luxas cavalo das súas vasoiras. Vai, que callo, vai. As bruxas non se prenda de vida bella por aí. Pobre muller, deixai un pouco en paz. Portas do ar, terra, mar e lume. A vos falo esta chamada. Se é poder... Que filla. Se non vai por aí, se sento non protestas. Se é verdad que tendes máis poder que a humana xente, e que agora facer cos espíritus dos amigos que están fora participen con nós desta queimada. Muérete, cabrón, muérete!